Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy nos vamos hasta Fene, queremos conocer cómo este municipio prepara la Navidad, toda la programación que tiene preparada. También queremos hacer un balance de cómo ha sido este medio año como nueva alcaldesa de Sandra Permuy, de este balance de todos los objetivos que se prepara también de cara a 2026, hablaremos esta noche y como les comentaba con la alcaldesa de Fene, Sandra Permuy. Muy buenas noches y gracias por venir. Muy buena noche. Como decía, lleva ya más de medio año, ¿cómo pasa el tiempo como alcaldesa de Fene? ¿Qué balance hace? Pois sí, xa pasaron 6 meses, a verdade é que un balance moi positivo, bueno, tanto persoalmente pois como de alcaldesa, no? De primeira alcaldesa do Concello de Fene, que non me cansaré de decir que é un orgullo e sempre agradecerei aos meus compañeiros e compañeiras que deixaran que, bueno, pois que unha muller, no? Unha muller do BNG que fora a primeira alcaldesa do Concello. Nada, moi positivo. De las cosas que ha podido hacer a lo largo de estos meses, ¿qué destacaría? Pois sobre todo destacamos pois o contratos, no? Formalización de contratos que, bueno, regularizar contratacións que levan moitos anos pois paralizadas ou de alguna forma non totalmente como debe de ser, no? Entón, pois tales como a electricidade, no? Que, bueno, pois con as subas aí de hai ano e medio, pois sufrimos moitísimo toda esa suba de electricidade e agora temos un contrato novo, un contrato legal e que, bueno, que vaise notar, van notar os veciños e veciñas de Fene, contratacións pois como pode ser o SAF, contratacións pois de escolas deportivas e culturais, contratacións como os eventos, no? Do Concello, que serían pois, de todas as festas, de calquer evento que teña o Concello, pois agora vai a estar todo, fixose a licitación, hai unha contratación, e, bueno, pois todas esas necesidades que ten o Concello, pois que están indo adiante, no? Un traballo, un esforzo, pero que se verán os seus froitos pois, nos próximos meses. ¿Y qué aspectos no ha podido sacar adelante y que se le haya podido quedar a lo mejor ahí una espinilla y supongo que saldrán en 2026, si ha habido alguno? Pues no. Oye, mira, pues qué bien, siempre suele haber algo, pero lo ha tenido claro. No, quero decir, nos fixemos unhos orzamentos para este ano 2025, bueno, donde englobábamos aí unha parte moi importante de todo o que queríamos facer, esquecía tamén o tema do IDAE, esa renovación semafórica e tamén de alumeado, polo tanto, bueno, os obxectivos que tiñamos xa se viña traballando moito, no? Anteriormente con o noso alcalde Tino, no? Entón, sigue por aí Tino todos los días. Sí, temos contacto con el moi a miúdo e para tomar o café e para contarlle esas cousas, o sea que sin ningún problema. Entón, bueno, pois todo o que se levaba xa había moito traballo, entón, bueno, sempre quedan cousas, pero que cousas que vemos que a futuro se poderán conseguir. Hablaba de presupuestos, estamos a punto de empezar el 2026. ¿Cómo van los del próximo ejercicio? Bueno, pois traballando para ter unhos orzamentos para o ano 2026 que son moi importantes para o Concello. É certo que un documento que é imprescindible, entón nos agora sí xa traballando bueno, pois para aumentar pois, algunhas das subvencións, para meter obras, para mellorar, no? O Concello de Fene, así que xa estamos traballando para ter unhos orzamentos a principios de ano. Destacaba la contratación de determinados servicios en el ayuntamiento. Me gustaría preguntarle por ese servicio de ayuda en el hogar que acaba de comenzar ya a funcionar. ¿Qué me puede destacar de él? Donde destacaba que no solo era un servicio de ayuda en el hogar, sino que era un servicio asistencial, más que un servicio asistencial. Pois realmente, nós sempre decimos, é un servicio totalmente indispensable para a nosa veciñanza, pero é un servicio que está fora das mans do alcance do Concello, é unha competencia impropia que debe de asumir a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia dá unha pequena parte para subvencionar este servicio, o Concello ten que aportar, pois creo que eran 1.400.000 euros, no? Que ten que aportar, tamén aportan os usuarios e as usuarias, pero que realmente é un servicio que non debería de estar de máis do Concello. Competencia da Xunta de Galicia 100%, é un
servicio que, claro, que atende ás persoas que están en situacións complicadas e que nos non damos chegado. Hai lista de espera? Sí, claro, hai lista de espera porque realmente está un servicio precarizado onde casi todas son mulleres, onde os contratos están sin convenio dende hai moitísimos anos e onde, bueno, pois os contratos sempre priorizan, bueno, pois para as empresas, non? Sempre se olvidan un pouco dos usuarios e das usuarias e tamén do persoal, non? Entón, pensamos que este servicio para un concello faiselle grande. Por otro lado, también me gustaría preguntarle por ese plan integral de infraestructuras municipales. ¿Qué adecuaciones, mejoras se han llevado a cabo o qué pretenden llevar? Pois en obras é certo que moitísimas obras, todas temos o plan de obras da Deputación, pero ademais nós ahora mesmo temos 980.000 euros para invertir en Fene, con saneamentos, con pavimentos, con muro de Perlío, que é un pouco famoso muro de Perlío, sobre todo porque, bueno, que cando foi os temporais de 2022 caeu ese muro e, bueno, moitas dificultades para leválo a cabo e por fin agora vemos que xa queda pouco para poder reformar ese muro. Tamén bombeos, eso que decía, pavimentos, obras importantísimas, sendas peonís, bueno, obras para a veciñanza. También intensificado los trabajos de limpieza de los ríos para evitar esos colapsos. Sí, nos aquí tamén podemos decir que foi un acerto esa parte que mercamos hai un par de anos na zona baixa de Perlío, onde está o río, mercamos, onde era o antigo Ribera Seco, unha parte dali onde o río sí que entubaba moito, fíxose unha limpeza bastante grande e agora, coa limpeza dos ríos este ano, a compañeira de Medio Ambiente e o compañeiro de Servicios fixeron un gran traballo onde, estes días atrás, vemos como moitas das zonas da nosa contorna sufrían esas pequenas inundacións ou grandes inundacións aí na Gándara, sempre complícase moito e, nós desta volta libramos e creo que vamos a librar por ese traballo ben feito que xa fixemos hai un par de anos. Y si hablamos de mejoras, se reunía con el diputado del Bloque Nacionalista Galego, Néstor Rego, quien se comprometía a reclamar el estudio informativo de la Ronda Oeste. Pois sí, fixo unha visita a Néstor Rego hai un par de semanas ao Concello de Fene. Unha das preocupacións nosas era esta rolda oeste, esta rolda oeste que basicamente para desconxestionar o que é o centro de Fene, sacar unha vía de alta capacidade era unha infraestructura que estaba plantexada pola Xunta de Galicia, o tráfico que vai cara ao Asteleiro e non ter esas aglomeracións en horas puntuais no que é no noso centro urbano. Contra todo pronóstico, o Partido Popular vota en contra de nin siquiera facer o estudio, cando eles eran os que o levaban dende a Xunta, era un dos seus plans. Entón, non entendemos nada, eles terán que dar as súas explicacións, pero é certo que para nós era unha obra moi importante. Por otro lado, hace unos meses mandaban un comunicado desde el propio ayuntamiento explicando que la subida de la tasa de la basura no era por el propio ayuntamiento, sino que había aumentado el precio del tratamiento de residuos. Tuvieron muchas quejas por parte del vecindario, como entiendo, como toda la ciudadanía que vio ese aumento. Sí, claro, é certo que non gusta ni subir impostos, e é certo que hai que pagalos, hai que pagar impostos para poder facer obras e para ter servicios, pero que esta subida é imposta totalmente por Sogama e que nós realmente o Concello non pode asumir todos os gastos sin facer este tipo de subidas que non é agradable, pero sí que é certo que pasamos, me parece que eran de 90 euros a 108 euros en tonelada. Inasumible.
inasumible totalmente. Entón, bueno, nos agora temos un punto limpo que tamén, bueno, pois decíamos, ¿no? Que tal ese punto limpio? Funciona bastante ben, está funcionando. Tardou en llegar. Sí, pero chegou. Pero chegou. Chegou este ano 2025 tamén chegou o punto limpo, entón, bueno, un pouco para que concienciar a xente, ¿no? Pois tanto en tema de voluminosos, que agora que temos punto limpo hai que ir ali, pero bueno, que a xestión, pois outra da Xunta igualmente, ¿no? Pois que ao final repercute no Concello de Fene e nós temos que repercutir nos veciños e veciñas, e que non queda outra. E outra cuestión que repercute a todos os vecinos de las comarcas de Ferrolterra e o Mellortegal es la carencia de un tren digno propio del siglo XXI. Se reunían hace poco con el Foro Ciudadán por lo Ferrocarril, participaban en esa manifestación multitudinaria que se celebraba en la ciudad de Ferrol. ¿Qué opina de esta unión dejando fuera los partidismos en el que toda la ciudadanía se une para una causa común? ¿Cree que gracias a esto se va a conseguir una mejora? Bueno, eu teño que decir que dende o Bloque Nacionalista Galego levamos pelexando por un tren tren digno máis de 30 anos, quero decir, isto a nós non nos colle de sorpresa, vamos. Pero non se ha conseguido nada, hai partidos de unha cosa e outra. Sí, claro, pero sí que é política ao final, porque quenes estuveron gobernando dende Madrid, dende a Xunta de Galicia, pois o Partido Popular, por exemplo, nunca tuvo interés ou nunca mostrou interés. Pero cree ahora justo la unión, todos los colores políticos se han unido, ahora parece que es más difícil que alguno diga que no cree. Digo, ya visto lo visto, que no se ha conseguido de otra manera, ahora hay un poquito de luz al final de ese túnel. Bueno, pois esperemos que sí, porque, bueno, sí que é certo, a unión fai a forza, non? Sí que foi unha manifestación multitudinaria, o Foro Cidadán polo Tren, pois está facendo un gran traballo, nós, dende o Concello de Fene, recibimos de moi bo grado, pois esa primeira xuntanza que tiveron, penso que fomos o primeiro Concello en recibir ao Foro e un gran traballo que están facendo, e, bueno, penso que sí, que temos que ter un tren do século XXI, temos que ter infraestructuras que nos conecten co mundo, co resto do mundo, e sobre todo Ferrol, Ortigueira, Ferrol Coruña, son servicios que son inexistentes, entón merecemos, como o resto do Estado, ter unhas infraestructuras que nos comuniquen e nos fagan avanzar. Es que, de hecho, sin ir más lejos, ayer pasajeros que estaban en la estación de tren de Ferrol esperando ese tren que venía de A Coruña les dejó tirados. Sí, sí. Una semana después de esa manifestación multitudinaria, sí, se necesita esa mejora. Pasa moito con tren, pasa moito tamén co transporte metropolitano, bueno, estamos tamén en esa situación. Mañana jueves, segundo paro de la huelga convocada tamén por el servicio interurbano aquí en A Coruña, del autobús. Es que tamén, nós, por exemplo, en Fene, é que é raro o día onde non queda alguén na parada do bus e con moitísimos problemas, pois despois que si un taxi, que si chegas tarde, bueno, pois a veces tes que ir a coller un avión ou tes que chegas tarde a un traballo, un examen, e claro, estamos de verdad que nun momento complicado. Materia pendiente. Materia pendiente. Infraestructuras en todas sus vertientes. Cambiamos de asunto. Me gustaría preguntarle por ese proyecto Fene 1941, la historia viva del astillero. Que me pode contar? Bueno, pois que foi moi emocionante, foi un proxecto para as vivencias, como comezou a surxir todo o noso Concello de Fene a raíz do asteleiro, entón como mellorou todo o que trouxo de bon e de malo, porque tamén había esa parte negativa da reconversión tan sufrida na nosa comarca. Pois vivencias estupendas, xente extraordinaria que nos contou desde que comezaban con 14 anos a traballar con 14 anos, que pensas agora en traballar con 14 anos nun asteleiro e parece imposible, pois sí que é certo que escoitar a estes, casi todos eran homes, pero escoitar como vivían desde unha idade tan xoven, con 14 anos entrar nun asteleiro e pasar toda a súa vida laboral dentro do mismo astano, e a verdade que foi un encontro interxeneracional e
foi con un vídeo bueno, pues de todas as súas vivencias, a verdade que foi moi emocionante. Y ha llegado la Navidad a Fene. El pasado viernes se producía ese encendido de las luces. ¿Cómo se presenta la programación? Pois sempre Fene, tanto área de cultura, non? É unha área que traballa moitísimo no Concello de Fene. Entón, pois hai unha moi boa programación, pois temos tamén dende promoción económica, no? Que se vai a facer un ano máis a festa de Ano Novo, a recibir o 2026, na Praza do Concello, pois con unha chocolatada ao final, con unha orquestra, con un DJ. Ten moito éxito, foi un éxito rotundo celebrar esta festa, onde é unha festa moi familiar, onde pois van as crianzas con o nai, pai, avó e avoa, non? Quero decir, ali xuntase toda a xente coñecida, bueno, pois unha festa que este ano vai a volver outra vez a Fene, e pois despois, pois con infinidade de actividades dentro da Casa da Cultura, pois para os máis peques, e tamén, bueno, pois a cabalgata, non? Pero bueno, moitas actividades, moita xenda. También una Navidad deportiva en Fene. La verdad es que en este municipio el deporte está muy presente. Sí, a cultura e o deporte en Fene, é o que te decía, traballase moitísimo. Temos grandes deportistas, no Concello de Fene acabamos de facer unha gala do deporte hai unha semana, e de verdade que moita xente homenaxeada, e bueno, é un orgullo. E entón, bueno, pois temos a San Silvestre, a última, a carreira de fin de ano, non? Un pouco tamén é unha carreira un pouco de celebración, pero de festa, non? De xente que se encontra ese día, pero bueno, que tamén vai a percorrer as rúas de San Valentín, en este caso. Y no hay que olvidar que este domingo 14 está la vuelta a la ría del Memorial Adolfo Ros y pasa tamén por Fene, sí. Este ano organiza Neda, pero nos pasa tamén por Fene, así que nada. También creo que hay campamentos para los más pequeños en el ámbito deportivo. Campanadal tamén, sí, hai de ámbito deportivo, pero bueno, é unha infinidade de actividades que, bueno, convido a que dende a páxina do Concello, que está todo perfectamente explicado, que se poden meter aí e ver todas as actividades que hai para anotarse, claro. También este año, por segundo año consecutivo, tras el éxito del pasado, van a celebrar ese concurso de decoración de Navidad. ¿Qué me puede contar? Pois tamén este ano, como novidade, incluímos os establecementos, ¿no? Tanto de hostelería como comercio, e sí que hai varias modalidades: vivenda unifamiliar, fachadas, balcóns e xanelas, e portais. Tamén vamos a incluir os portais este ano, porque o ano pasado tivo moito éxito. E entón, bueno, pois cada ano vamos facendo un pouco máis, hai con premios dunhas cestas, con produtos, bueno, gourmet e tal, pero bueno, que sobre todo anima, pois que agora, en estas épocas, sobre todo as crianzas, que son as que máis disfrutan adornando e colocando, non? Esto aún están a tiempo, la gente, sí, hasta de decorarlo, 18. Que lo tengan en cuenta aquellos que les pille ahora y diga, a ver, pues tengo opciones. Hasta o día 18, por rexistro electrónico, e senón na web do fene.gal, pois aí están todas as inscripcións, e aí xa se ven todas as bases, como ten que ir, pois que, lóxicamente, os do ano pasado non poden repetir, no? Pero bueno, pero que están as bases, e que animamos a toda a cidadanía de Fene, pues para ter un Fene bonito. Me gustaría retroceder al mes de noviembre, un mes también importante para el municipio, con ese mes de noviembre, el mes del humor. ¿Qué destacaría de ese mes, de las iniciativas y también del 25N? Sí. Sempre o novembro, mes de humor, na Casa da Cultura, no Concello de Fene, son 4 venres, que ademais entregamos os premios Curuxa, e sempre ten moitísimo éxito, sempre hai ringleiras de persoas esperando para coller unha entrada, sempre de balde. Entón, bueno, pois adicamos tamén hai momentos para todo, e tamén, pois, para nos novembro, dedicamos a ese mes de humor, e o 25N, pois nos, cunha programación
Este ano tuvemos a película de Margarida Ledo de Prefiro condenarme, que, bueno, foi unha sorte poder contar coa película e con Olaya Ledo, non? Que veu un pouco, fixemos un debate despois da película e bueno, foi con un éxito de público tamén importante. Temos as mulleres do gancho, que temos aí un grupo de mulleres fenesas que se dedican a facer croché, e empezaron por unha árbore de Nadal e este ano nos fixeron unhas flores extraordinarias en morado que puxemos na pasarela da Casa do Concello e cada ano nos sorprenden con unha cousa nova. Entón, pues, moi ben. Hablaba de Olaya Ledo hace poco, anunciaba que no va a seguir de cara a las próximas elecciones al frente del Bloque Nacionalista Galego en Narón. ¿Qué diría de ella? Pois que é unha muller extraordinaria, unha muller loitadora, unha muller que nos ensinou moito a moitas e que lle agradeceremos o seu traballo e que vai a seguir traballando. Sí, que decía no al frente, pero exacto. ¿Cree que debería de liderar de nuevo el Bloque Nacionalista Galego de Narón unha mujer? Eu digo que sí. Eu penso que as mulleres... Es que parece que es el Bloque Nacionalista Galego en el que vamos viendo a las mujeres liderar esos puestos y ser alcaldesas. Bueno, como partido feminista que somos, dende logo con... Bueno, pero tamén hai outros que dicen que son moi feministas, pero al frente siguen estando hombres. Pero unha cousa é dicilo e outra cousa é practicalo, non só decimos e o practicamos. Polo tanto, sí, sempre se nos teñen moi en conta tanto a opinión das mulleres como pois, poder dar un paso adiante, né? Que moitas veces tamén se agradece non ser sempre a segunda ou a terceira, non? Pois tamén dar o paso adiante e estar rodeada de vos homes tamén. Finalizamos este espacio abierto preguntándole qué retos se propone de cara a 2026. Pois era un pouco o que vos decía, uns orzamentos para traballar un ano completo, para traballar con seguranza, a licitación do servicio de augas, para dar auga á zona alta de Sillobre e de Magalofes, a zona alta do Concello, que para nós é unha das nosas prioridades, esa licitación da auga que o meu compañeiro Manuel Polo está traballando moitísimo, entón espero que en este ano podamos sacar esa licitación e tamén o Pexón, que xa están, vai haber unha próxima licitación en breves días e que son importantísimos para o Concello de Fene. Sandra Permuy, alcaldesa de Fene, muchas gracias por venir esta noche a este espacio abierto y espero que todos esos propósitos se lleven a cabo. Gracias. Gracias a vos. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.